Bo día, soy Ignacio Gulló y voy a hablar de las peaxes en Portugal. El mejor lugar para comenzar a hacerlo es aquí, en la Plaza de España de Vigo, en Galicia. ¿Por qué va a ser Galicia el mejor lugar para hablar de las peaxes portuguesas? Bueno, explicar. Justo aquí, detrás mía, es que comienza la Avenida de Madrid, que se llama así porque era la estrada que tradicionalmente conducía en dirección a Madrid. Y también la estrada que el Concello de Porriño permitía mirar a dereita e tomar outra estrada en dirección a Portugal. Pero a finais dos anos 90, esta estrada foi remodelada en autovía e o nodo viario cambiou. Eu descubrí este cambio cando fixen unha viaxe ao Algarve no ano 2000. Descubrí que saindo por esta avenida e continuando todo dereito, a pasar o Porriño e en dirección á fronteira portuguesa. E nada máis cruzar a fronteira enlazaba con a autopista de peaxe A3 en dirección a Braga e o Porto. E ao chegar ao Porto enlazaba directamente con a autopista de peaxe A1 en dirección a Lisboa. Por tanto, esta avenida ben podería renomearse Avenida de Lisboa. Mas, ainda, despois de Lisboa, podíase continuar pola ponte 25 de Abril en dirección a Setúbal e ao Algarve. Estamos a falar do principal eixo de comunicacións de Portugal, as autoestradas de peaxe operadas por Brisa, que atravesan o país de norte a sur. Ademais do eixo principal de comunicacións de Portugal, hai moitas outras autoestradas. Moitas destas autoestradas se fixeran gratuitas. Eran coñecidas como SCUT, que significa sen custe para o utilizador. Pero, con o paso do tempo, pasaron a ser autoestradas de peaxe. En Portugal, hai 5 formas de pagar as peaxes. O primeiro método de pago é o pago en cabina. En Bragantes, en Portugal, este método non está habitualmente disponible nas autoestradas que foran as antigas SCUT. Probablemente isto teña relación con o feito de que estesan planeadas para ser autoestradas gratuitas, e, por tanto, teñan moitas entradas e saídas. E sexa moi difícil sacar rentabilidade delas poniendo pontos de pago en todas esas entradas. As outras 4 maneiras son todas de peaxe electrónico. O que é electrónica indícase pela seguinte sinal de tránsito. E inclúe sempre gravar as matrículas dos vehículos. As autoestradas que son antigas SCUT total ou parcialmente son as seguintes: A4, A17, A22, A23, A24, A25, A28, A29, A41 e A42. A segunda forma de pagar as peaxes é o pospago, que só posible no caso de vehículos con matrículas portuguesas. Estamos diante de un establecemento de CTT en Portugal, que xunto con as tendas de Asente Payshop, un dos 2 lugares onde se pode facer o pagamento. E cales son as tendas de Asente Payshop? Pois son moitas tendas e tamén bares que utilizan esta forma de pago identificada por este logotipo. Por exemplo, os supermercados Covirán. Vir aquí e identificar a matrícula do vehículo. Isto hai que facelo despois do paso polo punto de peaxe. 2 días despois, ese cae en sábado e domingo, pasa para martes. A partir de ese día, hai 5 días útiles para poder facer o pago. A terceira maneira é de prepago con tarxeta. Hai que comprar unha tarxeta de peaxe como esta. Esta é máis barata, é de somente 5 euros. Temos cá a tarxeta e temos que rascar o código oculto. Agora que sabemos o código da tarxeta, collemos o teléfono móvil, enviamos unha mensaxe SMS ao número de teléfono con permiso de Portugal, máis 35 1 922 29 89 89 e con o texto
CTCD, espacio, asterisco, matrícula, asterisco, espacio y código. O código tendría ir todo junto. 2 minutos más tarde vais a recibir al teléfono móvil una mensaje de confirmación. A cuarta forma de pago é o pago por vía verde. Se consigue, enténdase vía verde como esta do Porto, que está detrás de mí. Consiste en instalar no vehículo un dispositivo electrónico que fai que cada vez que se pasa por unha peaxe se xenere automáticamente o pago a unha conta bancaria nun banco de Portugal. A quinta forma de pago, coñecida por EasyToll, está disponible solamente para vehículos de matrícula non portuguesa. Consiste en asociar unha tarxeta de crédito Mastercard ou Visa á matrícula do vehículo. O trámite custa 60 céntimos, aos que se irán acumulando os custes das peaxes polas que se vayan pasando. A final do período de 30 días, o coste acumulado será cargado na tarxeta de crédito. Esta forma de pago solamente pode conseguirse nuns postos de peaxe especiais que solamente sirven para este fin, situados nos seguintes lugares. Na autoestrada A28, na área de servicio de Viana do Castelo. Na A24, a 3,5 km da fronteira española entre Chaves e Verín. Na A25, na área de servicio do Alto de Leomil. E na A22, en Vila Real de Santo Antonio.